Buenas noites a todos e todas. Abrimos este pleno ordinario do mes de outubro deste ano 2016. O primer punto é a aprobación se procede da acta do pleno ordinario que foi o 13 de outubro. Se non teñen algo que suxerir ou que engadir, pois damos a aprobada por asentido. O segundo punto pois ten que ver con a incorporación de terreos municipales ao inventario na zona da aldea Castiñeiras e a raíz de unha sentencia de dous particulares no cual se dictamina que un terreo situado neste lugar da aldea Castiñeiras pois é pública, por lo tanto a proposta é incluílo no inventario, que por certo intentará traerse este mismo mes que entra, pois xa para a súa aprobación definitiva, posto que os traballos están acabados hai tempo, no que estarán incorporadas este tipo de asuntos. Se algún grupo quer intervir, se non, pasamos directamente. Sí. Eu quero intervir. Pois tengo vostede a palabra. Bueno, en primer lugar, señor alcalde, quero dicir que me parece un acerto que se incorporen estes terreos e creo que esta é unha línea que debemos de seguir. Hai terreos por aí, mellor casos similares, que mellor porque antigamente pasaba a carretera, xa non pasa, porque están así e non están no inventario. Está ben que, xa que estamos con o inventario, como digo vostede, que vayamos incorporando todos cantos casos similares haxa. Na súa proposta, vostede cita como antecedentes dúas sentenzas, unha a número 118 emitida polo xurado de Ribeira e outra que é a 667 en relación ao recurso de apelación da sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña. Ben, isto é así, señor alcalde, porque unha veciña defendeu a titularidade pública destes terreos. Por iso, desde aquí, quero agradecer a dona Rosa María Martínez Torres, en nome do meu grupo, por a defensa que fixe destes bens públicos, que son bens do Concello, que son de todos, e que ojalá se espalla o seu exemplo que cunda. Quero tamén, señor alcalde, pedirlle que por parte do Concello se extreme o celo no coidado e no mantemento do camiño dos terreos. Eu visiteinos e vin que hai elementos que convén retirar dali. Por exemplo, hai un pilón destes prefabricados que están en desuso, que o único que ten é lixo e que lle creen inconvenientes aos veciños. Así como tamén, vou dicir que hai un poste de telefónica que está de madeira, que está no medio do camiño, que tamén molesta. Bueno, eu creo que manter estes terreos en bo estado vai en interés e en beneficio de todos. Por iso, nós imos a votar a favor. Máis nada, gracias, señor alcalde. Gracias. Entonces, hacemos extensiva a felicitación a dona Rosa, que decía vostede por parte dos demais grupos, e sin máis, pasamos a votación do segundo dos puntos. Votos a favor da proposta da alcaldía de incorporación. Moitas gracias a todos. O tercer punto e o cuarto vámonos a tratar conjuntamente. Son as alegacións presentadas ás ordenanzas reguladoras da ocupación de vía pública para a construción de rampas de accesibilidade a edificios privados ou ben en vivienda colectiva e de uso residencial, tanto para locais de uso terciario, como decía, como en edificios privados. Se propón o que hai un erro no segundo dos puntos que se refiere á tasa ao precio público, que está na primeira das propostas estimar esa alegación e de incluir un sexto punto onde se estipulará posteriormente se traerá aquí o feito de ter unha tasa ao precio público, pero que segundo dos puntos non está incluído, por lo tanto
a ocupación do dominio público dase igual, sea de uso terciario, sea de uso privado, ou ben que sea vivienda colectiva. Por lo tanto, se propón. O resto, os técnicos consideran, basicamente, por resumir, o señor Pérez Barrado que pretende que as rampas sean desmontables, e o informe do técnico é que a rampa feita de hormigón tamén é desmontable con geotextil, é moito máis segura e ademais non dá os problemas que pudera dar de distintos modelos, de oxidación, de outro tipo de cuestións. Por lo tanto, se propón non votar a favor, e si do punto da taxa. Por lo tanto, se lle parece, os grupos que deseen intervir poden facelo por orden dos mismos. Pois sí, señor Pérez Barrado. Nada, simplemente que aceptamos esa emenda, creemos que é convinte ao que di o técnico. Nada, aceptamos a emenda e o da taxa tamén nos parece correcto. Pois moitísimas gracias, se lle parece, vamos por orden e votamos o punto 3, que se refiere á ordenanza de construción de rampas de accesibilidade en edificios privados ou locais de usos terciarios. Por lo tanto, como decía, pues se propón esa aceptación en esos términos. Votos a favor da mesma. Gracias. O punto 4 é o mismo, pero neste caso para edificios privados de uso residencial e vivenda colectiva, donde se lle engade o punto 6, bueno, non sei se neste caso sería o 6, supoño que sí, que se tasa o precio público. Votos a favor da mesma. Gracias. Unanimidade tamén. Pasamos ao seguinte punto, que é a modificación das comisións informativas permanentes, entrada de concelleiros non adscritos, que, como ben sabe, bueno, se produxo a baixa dentro do grupo de cidadáns de dous dos que eran hasta agora componentes do mesmo, e, polo tanto, pois compría, xa que o teña solicitado, reformular o que é a presencia nas comisións informativas sobre a base do informe da Secretaría, sobre a base do cogrupo, en este caso municipal, que é Ciudadanos, non podía salir perxudicado, e o que se propón, lóxicamente, é que Ciudadanos siga con un representante, é imposible que teña dous, porque nestes momentos só lle queda un, e a representación sería, dentro das comisións informativas, pois sería a que dá para un criterio proporcional, porque senón prácticamente as comisións informativas terían que ser os mismos membros que conforman a corporación. Por eso se propón 6 representantes do PP, 2 como hasta agora do BNG, 2 do PSDG-PSOE, un de Ciudadanos, que é o que lle queda, un do grupo municipal de IPR e un representante elegido entre os concelleiros non adscritos. Por lo tanto, esa é a proposta. Grupos que desexen intervir teñen a palabra. Sí, señor Vilas, ten a palabra. Moitas gracias. Non sei, queríamos solicitar unha aclaración. Visto o informe do secretario do 20/10 de 2006, a página 5 e 6, non queda moi claro que os concelleiros non adscritos podan formar parte das comisións informativas ou non constituir grupo municipal. Por eso solicitamos unha aclaración. Por outra parte, non se presenta escrito da concelleira Lola Lorduí, ao menos nós aquí non o temos, para poder solicitar ou de asistir a ditas comisións informativas. Tamén queríamos que na página web se actualice a composición do Grupo Municipal de Ciudadanos. Gracias. Gracias, señor secretario. Se nos pode informar a legislación que neste caso rige, pois que servirá de axuda ao señor Vilas. Señor presidente, boas noites a todas. Tal como puxo manifiesto no informe de 6 de octubre de 2016, do cual tienen ustedes copia, que dimos en unha xunta de voceiros, aí se explicaba claramente cuál era el tema de los concelleiros non adscritos. La filosofía del informe, por non tener unos leyes, artículos, sentencias del Tribunal Constitucional que es unánime, es que no tienen derecho a estar en todas las comisiones informativas, pero sí en las comisiones informativas. Como explicaba el alcalde, de que se mantiene la proporcionalidad del pleno, de tal forma que el grupo de CDS, en este caso, perdón, de Ciudadanos, no resulte perjudicado. Pero sí tienen derecho a estar en las comisiones informativas, no en todas. ¿Y cuáles son los que no pueden estar? Eso lo deciden ellos, en función de la proporcionalidad que se va a aprobar en este momento.
Vale, no se puede trasladar al pleno un problema que es de los concejales más escritos. Entonces, dentro de la asignación que corresponde a cada comisión, ellos van decidiendo en cuáles de ellas se ponen de acuerdo, pues tienen que estar representados. Moi ben, se se necesita algunha aclaración máis, simplemente decir que o escrito da señora Lordway entrou por registro tamén este concello. Unha relación non o ten. Non sei se non o ten, pero cando se falla se nombra é porque o ten feito representar. Aquí só está María José e María José. Non, ese é o escrito que dá lugar ao escrito do Concello resigna o número de representantes de non adscritos, se lle dá conocimiento aos tres e se lle di poñanse ustedes de acordo, porque só poden ter un por comisión, entonces cada un deles fixo o escrito no que se decían a comisión a que querían figurar por acordo deles. Como non había ningún tipo, digamos, de desavenencia en ese caso, non hubo que recurrir a outro tipo de solución, que non sei se había sorteo ou non sei se existiría, pero en este caso os tres componentes chegaron a ese acordo, que dieron sin sobrepasar a representación que tiñan concedida e por eso se dou esa representación. Na oración de contas si está firme os tres, pero aquí non está. Gracias. Gracias. Entonces, se lle parece, pasamos tamén a votar o punto. Señor alcalde. Sí. Perdón, que non lle vira que solicitar a palabra. Ten a palabra, señor. Ben, grazas. Pois desde o BNG queremos tamén expresar a nosa opinión dicindo que, bueno, despois de revisar a documentación e tanto o informe do secretario municipal, é certo que se cometeu un erro nas comisións informativas da semana pasada, polo tanto, os dous concelleiros non adscritos non tiveron que ter estado ali presentes, porque non son públicas e, por tanto, ainda non eran membros desas comisións. Mais, para facer unha valoración, non queremos tampouco entrar en problemas de outras formacións políticas e, por lo tanto, a nosa postura neste punto, pois, para basicamente, verbalizar unha posición neutral, vámonos a estar neste punto e non entrar en confrontación entre os problemas que pode haber entre os membros desa formación e os non adscritos. Máis nada, gracias. Gracias, non, simplemente aclarar que en aras a transparencia e participación había unha providencia da alcaldía de que previamente deberían se incorporar a través de o que era a súa inscripción a través da comisión primeira, non sei como se chama, de institucional, administración pública, entonces por eso se foi a primeira que se fixo, se incorporaron, en todo caso, ahora é o pleno que ratifica ou non esa situación. Entonces, se te parece, votos a favor. En este caso, en contra, abstencións, con 5 abstencións. Son 16 e 5 abstencións. Pasamos á aprobación definitiva do que é o regulamento de vertidos do Concello de Ribeira, acordos do que proceden, e aí tamén, antes de que pudera darlle paso aos grupos, decir que na proposta da alcaldía se di desestimar as alegacións presentadas por doña Pilar San Pedro Vizcaya de acordo co informe do técnico de medio ambiente. Sin embargo, como ve vostede, hai un erro, pois sí que hai 3 das alegacións que presenta, en concreto o artículo 2D, o artículo 4.4 e o artículo 13, que sí que non ten inconveniente, digamos, os técnicos, así como o artigo 23, de incluílas. E, por lo tanto, bueno, yo digo que a proposta da alcaldía pois sería modificada no senso de aprobarlle estas 4 no que o técnico non pon ningún tipo de pega e, sin embargo, dá a entender a proposta da alcaldía que si o técnico podía escoller. Entonces, os grupos que deseen intervir na defensa ou na posición, pois se non hai ningún grupo que interveña con esas salvedades deses puntos,
Señor secretario, non sei se o recolleu, artículo 2.d, artículo 4.4, artigo 13 e o artigo 23. Serían esas emendas na que non se ve inconveniente, pois serían aceptadas e incorporadas e, por lo tanto, aprobado definitivamente esta ordenanza. Por lo tanto, votos a... sí, señor Vila, a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós vamos a votar a favor. O que queremos decir é que se aplique canto antes para poder aplicar esta ordenanza, este regulamento, que non estaría mal tamén para resolver estes problemas actuales co saneamento. E tamén queríamos comentar que se podría redactar unha ordenanza de emanacións de gases, unha ordenanza municipal frente á contaminación atmosférica, que trate as emanacións molestas de gases, polvo e fumes. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Estudiaremos a súa suxerencia porque me dá a impresión que o Concello non ten capacidade para regular sobre unha competencia que lle allea, a de gases. Non sei se é anterior á reforma da lei, pero de todas formas, se temos competencias, pois non teño inconveniente en que tanto por iniciativa de calquer grupo do goberno se estudie e se incluya unha ordenanza. Pero en estes momentos, así a bote pronto, o dubido. Dito eso, pasamos a... Pois, por favor, que ao final parece que son eu despistado, levanten a man ben, e aquí non me despisto tantas veces. Ten a palabra, San Pedro. Sí, primeiro que son San Pedro Laranga, me teñen San Pedro Vizcaya. Dixen de San Pedro Vizcaya. É que na proposta está San Pedro Vizcaya, efectivamente. Bueno, eu recoñezo as rectificacións que do técnico do medio ambiente con respecto ao apartado da situación de emerxencia no artigo 23.5, porque por ter un erro na escrita ou anular o adverbio non, xa que limitaría o prazo de comunicación de valoración ao titular da vertedura. Tamén respecto ao mesmo apartado da situación de emerxencia, o artigo 3.23.6, porque entendo que o regulamento de vertidos non é a canle adecuada para este tipo de infraccións e existen leis para poder leválas a cabo. Tamén entendo que no mesmo artigo 23.7, que é o seguinte apartado do artigo, especifica que o Concello ten que actuar de oficio e comunicar ás administracións competentes ou, de ser o caso, aos tribunais de xustiza a neglixencia ou a intencionalidade por parte do titular da vertidoría. E, bueno, con respecto aos outros artigos, que o artigo 2.d, artigo 4.4, artigo 13.1d e artigo 23.4, pois, bueno, como a valoración do técnico é positiva, pois, agradezco que aí introduzcan dentro do curso. Pois moitas gracias. Entón, se lle parece que a engádega de esas alegacións, pasamos a votar o punto 6º do regulamento de vertidos. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos ao 7º, que é a remisión á Secretaría Xeral de Institucións Penitenciarias do borrador de convenio de colaboración a efectos de iniciar os trámites para a súa firma. A verdade é que darlle forma a algo que se ven facendo, que precisamente o cumprimento de penas de traballo en beneficio da comunidade, que xa se ven facendo de xeito habitual, pero había que darlle forma e había que dar, digamos, correcto xurídicamente, é o que se fai. E, por lo tanto, é o que se propón. Se algún grupo desea intervir, si, señora García, posa ten palabra. Boas tardes e moitas gracias, señora alcalde. Efectivamente, é algo que se ven facendo porque a veces teño visto a persoas que me chocaba que estuveran aí na antigua Protección Civil e preguntarlle ao responsable porque estaban aí. Non teño ou non temos ningún inconveniente en que se faga este convenio, pero que sí pediríamos ao señor alcalde ou a responsable de servicios sociais que de forma periódica informe medio portavoces ou aos grupos de canto se acolle a facer estas prestacións na comunidade e como é a marcha, ou sea, se realmente cumplen, se crean problemas, se de alguna forma, pois, se
poden reinsertar para tardar máis en delinquir, non delinque máis. Creo que en vez de preguntar aos responsables porque choca ver unha persoa no mellor facendo estes traballos e darle unha información tamén aos grupos políticos. Bueno, pues yo traslado a señora concejala esa suxerencia e espero que lle vaya dando pois esa información. Por lo tanto, pasamos a votar a remisión á Secretaría Xeral de Institucións. Eu pedirei que me falaba. Non, eu poño isto custodiante, poño así. Cambia as datas, señor alcalde, cambia. Non é para pensar. Ben, nós tamén estamos de acordo, xa que sempre defendemos a remisión da pena por inserción social e laboral. Pois os sistemas de privación de liberdade como cadea, reformatorios, se non contribuyen en nada, moitas veces esas persoas que son por inadaptación social ou por a maioría dos casos, sobre todo por desestruturación familiar, faille falta que cheguen ao traballo e a situación. Pero, a pesar deste, eu vexo algunhas cláusulas que son leoninas, entonces quería facer un pequeno comentario sobre elas, que algunhas se podía prescindir, como, por exemplo, a terceira 3, e algúns aspectos da quinta e da sexta. Claro, dicía aquí, por exemplo, que, bueno, 3... Sí, é unha cousa de que o Ayuntamiento de Ribeira se reserva, por certo, isto tamén está en español, non teñen forma de facelo en galego logo, se reserva, que xa está ben aquí. Que é para mandar ao... Sí, pero eles teñen traductores, por iso que traducan eles, e non que teñamos que poñer que nós xa estamos dando o traballo feito. Claro, pero bueno, xa. Dos lingos oficiais. Sí, bueno, tamén hai moitas cousas oficiais, e máis non, bueno, claro. Se reserva o derecho de non aceptar os penados que hayan sido incumplidores de forma reiterada de las penas de trabajos en beneficio de la comunidad en este municipio. Eu non sei hasta que punto, bueno, isto se pode, ou se podía obviar, isto mellor non se podía poñer. Hai cousas que isto mellor sobraría, non? Pero bueno, son de menos importancia, Por último, quería facer notar tamén que en ningún momento no convenio se fai referencia aos posibles traballos que se van a realizar e na maioría dos casos quedan á discreción do encargado de turno. Cousas que en aras de evitar conflitividade debía estar especificado, aquí tampouco está especificado. Bueno, atendendo o que dixo a señora Pose, como nos van a informar periódicamente, entonces xa estaremos atentos, nós vamos a votar a favor. Do sentido dos traballos veñen na propia sentencia, en outros casos, pois en función do que é así o departamento de tanto de protección civil basicamente como de servicios sociales son os que lle buscan os traballos. Pois, se lle parece, pasamos a votación deste punto, votos a favor, unanimidade, moitas gracias. O punto seguinte, o octavo, é a ratificación de un acordo da Xunta de Goberno Local, que é unha solicitude de subvención para investimento de infraestructuras e equipamiento en escolas infantiles, puntos de atención á infancia, dependiente de corporacións locales, que dentro do programa operativo FEDER, que según o informe tamén do pedagogo, que ademais leva esta competencia dentro do Concello, pois solicitamos obras de actuación e mellora por valor de 18.233, equipamiento de novas tecnologías na aula, 14.055. É para ratificar se algún grupo desea intervir, se non pasamos a votación. Está vendo non ninguna man? Entón pasamos a votar. Votos a favor da ratificación. Unanimidade, moitas gracias. O seguinte público é a aprobación da oferta de emprego público para o exercicio 2016. Estaremos moi atentos ao goberno que o xoves presenta o señor Rajoy, porque gracias á lei de presupuesto e algún dos seus ministros actuales, resulta que pois este Concello só pode ter, digamos, dentro da oferta pública de empleo como puesto a cubrir de forma definitiva un policía local. Eso é o que se propón. O resto das vacantes o que teremos é que
cubrilas de forma interina, nos casos que fagan falta, biblioteca, mercado, etc. En canto a policía local, como saben pola propia lei que rixe en Galicia, pois non se pode, salvo contratación de auxiliares en temporada de verán por 6 meses, non se pode contratar de forma interina. Por lo tanto, teremos que seguir padecendo a escaseza de membros e solo pois podemos este ano sacar esa plaza, é o que se propón, o máximo do que a lei nos dá. Se algún grupo dese intervir, o que propoñemos tamén dentro deso é, xa que cumplimos os parámetros da legislación en canto a estabilidade, pois a autorización para a reposición por 100 das plazas vacantes, que en este caso é. Se algún grupo desea intervir, se non pasamos directamente tamén á votación. Por certo que este é un punto que traemos para conocimiento, para que o pleno debata, porque a competencia podería directamente a Xunta Local de Goberno destinada. Pero como veño facendo habitualmente neste tipo de puntos, pois prefiero que o órgano supremo deste Concello se pronuncie e que o pronuncie. Dito eso, pasamos á aprobación da oferta pública de empleo. Votos a favor. Moitas gracias. Pasamos ao punto 10º, que é a modificación de ordenanzas fiscales para o exercicio 2017. Básicamente, intentarei resumir. A ordenanza fiscal xeral, según o informe do tesorero, pois se propoñen uns cambios, todos eles teñen un carácter eminentemente técnico. Algún é para dar a posibilidade de as deudas fraccionadas dar unha maior flexibilidade a todos o que son os usuarios. Hasta ahora pois se exigía avales desde cantidades moi pequenas, e agora o que se fai é soslayar esa dificultad en digamos, deudas pequenas, e polo tanto é unha mellora. En canto a impostos, saben que o ano pasado habíamos rebaixado de circulación un 3%, este ano se propón unha nova rebaixa de 1%, que se seguirá aplicando pois durante o que é a actual legislatura, tal como nos habíamos comprometido pois no inicio da misma. En canto a tasa para a realización de actividades urbanísticas, que basicamente é a de segregacións e outras, aí a aplicación da misma, pois, en determinados casos, os valores catastrales daba lugar a, digamos, a altos cantidades, e o que se propón é que a cuota tributaria non supere os 1.000 euros. De todas formas, aquí se facerá a pertinente estudio económico para adaptalo á realidade na maior brevedade posible. En canto á tasa de instalacións deportivas, o que se propón é redondeo, se propón melloras no que son a ocupación dos pabellóns, elevar hasta os 23 anos a idade prevista en relación ás tarifas bonificadas por circunstancias de desemprego. Aí había unha proposta do bloque de elevalo hasta os 26 anos, que eu xa 25, hasta os 25 anos, na cual por esta alcaldía pois non existe inconveniente en incluído. A bonificación co carné xoven elevarase hasta os 30 anos. Bueno, as circunstancias familiares, como estamos falando de xente en situación de desemprego, si é posible, non creo que influya, tampouco hai inconveniente en incluílo. No servicio da axuda ao fogar tamén será unha posibilidade importante de non aplicar o copago en circunstancias de determinadas circunstancias familiares, por lo tanto tamén é unha mellora. En o que é as actividades da Oficina Municipal de Deportes, tamén a parte basicamente do redondeo de tarifas, se dá unha modificación á baixa das clases de pale para acomodalo non só aos custos tras a modificación do convenio, sino tamén que se adapte ao mellor precio para que non se vayan a outros concellos que teñen unha
digamos, situación mellor. Esa, en síntesis, son as modificacións que hai e o resto que fai é congelarse as taxas. Non viañen en este caso, que será motivo de o pleno do mes que ven ou do pleno extraordinario, para un estudio máis detallado, as taxas do mercado, posto que como tamén vamos a sacar o que é o pliego para ocupar dúas plantas, pois parece conveniente que se paga todo ao unísono e non pois de forma deslavatada e que despois volvamos a cometer algún erro como esta alcaldía ten cometido en outras ocasións. Así que, dito eso, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Señor García Cosi. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, IPR vainos apoiar porque se congelan, que é un compromiso que tiñamos, se redondean o cal me parece ben, porque vamos, pagar ao mellor 13 euros con 3 céntimos como algúns dos servicios que se dan na feiteira non é moi normal. Pero eu queria facer dúas preguntas que creo que si as podo responder ou se non para que as teña en conta. Vamos a ver, señor alcalde, non estou sen hoxe, pero seguramente estarei. No IBI, hai un montón de personas que eu sepa están congeladas, por decirlo de alguna forma. Pero que elas ten co recibo deste ano, o que se pagou agora no mes de noviembre, outubro, parte de setembro, que ven subido 2, 3 ou 5 euros. A actualización xa abonada, cando foi a revisión no ano pasado. E non saben por que lle ven subida. Eu tampouco me sei dar resposta porque dixen que sepas están congeladas. Aquí só era o último ano dos 10 que tiñamos de que iba subindo da revisión do ano 2007. 2007 é 17. Este sería o último ano. Vale. Pero bueno, por lo menos teño unha resposta para nadie porque me preguntan. E segundo, teño unha denuncia tamén, señor alcalde, que tampouco non teño medios para comprobalo, nin creo que poda facer eu. Entonces fago yo en forma de pregunta. Ustedes teñen controlado si todos os vados permanentes que existen en este momento en Ribeira están o día en pago? A mí que te minutos. Hai xente que se me queixa que teñen o vado pero que non pagan. Non os tonos o vado. Eu eso non podo comprobar. Eu digo si teñen ustedes alguna forma de comprobar eso e ver se realmente... Vamos, temos un vigilante de renta que precisamente o seu traballo, o que si pode haber, imagino, é dicir, todos os que están de alta se lle comproba se non vai a ejecutiva, se non dan de baixa. Podo decir que non exista un, dous ou ningún. Sin vergüenza que poño un cartelillo como que ten o vado no hotel. Pero que o ten solicitado pago por activa ou por pasiva. A ver, me expliquei mal. A mí, a denuncia que me chega é que hai moitos que se deron de baixa, pero deixan ali a placa. Non, aí ten que entregar. A baixa, cando un se dá de baixa, a placa hai na que entregar. Entonces, o que si pode haber, non digo eu, que un compre unha imitación e a teña. Non temos, que eu sepa, vamos, comprobado ningún. O cual a picaresca sabe que é moi grande e non lle extrañaría a un que, vamos, que existira eso. Pero sei unha resposta. Eso supón xa unha minoría, nada máis. Moitas gracias. O resto dos grupos, o señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, desde o Grupo Socialista queríamos trasladar unha queixa de varios técnicos e particulares sobre o que é a actividade urbanística, o artículo 5 AC. Entonces, nós queríamos propoñer que a taxa sobre as segregacións se aplique sobre os metros cuadrados segregados e non sobre a finca matriz. Bueno, despois tamén queríamos unha explicación sobre o punto 4C1, sobre as tarifas, redondear as tarifas. Gracias. Redondear porque non é normal pois cobrar 15,02, 16,03, entonces, por un criterio de racionalidade de coste da administración, as que están a mitad para baixo se baixan e as que están do 0,5 para arriba se suben, pero é unha cuestión, digamos, de que a xente non vai con céntimos, devolver céntimos, ese tipo de cousas, non? En canto ao que digo vostede, eu xa lle digo que esta taxa vais a estudiar unha vez que haya o estudio económico, por lo tanto, sin ese estudio económico, o único que fixemos foi poñer un tope que non pode sobrepasar, pero chegado o momento, esta taxa terá un estudio exhaustivo diferenciado de calquer outro. O resto dos grupos, pois pasamos entonces, señor Vázquez Torres. Señor alcalde, pois nada, agradecer que se aceptaran as emendas e dicir que o dos 30 anos non é capricho, sino porque o carné xoven dura dos 12
hasta os 30 anos. Nada máis, gracias. Dura máis que a propia xuventude. Sí. O que ten que estar ben plastificado. Pois moitas gracias polas aportacións. Pasamos a votar as ordenanzas fiscales. Votos a favor das mesmas. Unanimidade, moitísimas gracias aos presentes. Entonces pasamos ao tema das proposicións. A primeira é do Grupo Municipal Popular, presentada pola señora Pouso, reclamando a necesidade do cuarto xulgado de instancia de instrucción para a Ribeira. Ten a palabra, señora. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Ben, a exposición de motivos da moción di o seguinte. De sobre é coñecido que os 3 xulgados de instancia e instrucción ubicados na nosa cidade figuran ano tras ano entre os que maior carga de traballo teñen de toda Galicia. Sen ir máis lonxe, acabamos de saber que no primeiro trimestre do presente ano 2016 as salas aquí radicadas tramitaron un total de 2.419 asuntos, unha cifra que supera con moito os indicadores recomendados polo Consello Xeral do Poder Judicial e que é equivalente a máis da metade dos que se resolven noutras sedes que, como é o caso de Ferrol, con 4.767 asuntos, contan cun número de salas moi superior ás que aquí hai, 13 no caso da cidade departamental. Dende hai anos é un clamor a necesidade de contar en Ribeira cun cuarto xulgado, unha reivindicación reiterada tanto polos letrados que desempeñan aquí o seu oficio representados pola delegación do Ilustre Colexio Provincial de Abogados da Coruña, como polos propios traballadores da Administración Judicial. Maila así, as últimas informacións que coñecemos apuntan a que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia vai declinar polo momento a apertura dun novo xulgado de instancia e instrucción no noso partido judicial. Unha medida da que sí se van beneficiar cidades grandes como Vigo, A Coruña, Santiago, Ourense ou Pontevedra. Sen menosprezar, por suposto, a conveniencia de reforzar a Administración de Xusticia nestas urbes, consideramos de vital importancia habilitar un cuarto xulgado en Ribeira co obxecto de atender de forma axeitada as necesidades dun partido judicial que non esquezamos non só abarca os 60.000 veciños, unha cifra nada desdeñable que se ve incrementada sustancialmente na época do verán, senón que ademais se caracteriza por posuir unha grande actividade empresarial e industrial o que acentúa a complexidade xurídica de moitos dos casos que se tratan. Por todo exposto, o Partido Popular da Ribeira desexa presentar a proposición de solicitar ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia a habilitación en Ribeira dun cuarto xulgado de instancia e instrucción e dar traslado desta proposición á Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xusticia, ao Consello Xeral do Poder Judicial e ao Ilustre Colexio Provincial de Abogados da Coruña, esperando contar co apoio do resto dos grupos, máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Grupos que desexen intervir. Señor Vilas. Gracias. Bueno, nos vamos a votar a favor. Celebramos esta proposición porque vai a favorecer a agilización dos procedimentos no xulgado que beneficia tanto a profesionales como a cidadáns. Esta petición fora posta de manifesto polo noso grupo municipal na anterior legislatura que vimos reiterando desde entonces. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Vázquez Torres. Gracias, señor alcalde. Señora Herminia Pousa, como vostede sabe, fai anos que hai peticións oficiais ou peticións razonadas con estadísticas na man, tal e como fai vostede na súa proposta, que non atoparon até agora resposta no Ministerio de Xusticia, porque, tal e como di o Valedor do Pobo, por falta de presuposto. O Consello Xeral do Poder Judicial, señora Herminia, ten informado, segundo os datos, que o xulgado de Ribeira está asumindo unha carga de traballo moi por riba dos índices establecidos. E di que o nivel de rendemento dos traballadores é un nivel moi elevado. Por lo tanto, atopamos que hai coincidencia entre os puntos. A xustiza en Ribeira ten deficiencia de recursos para atender como é debido a demanda de tutela judicial. Segundo, o personal dos xulgados realiza un sobreesforzo para sacar o traballo adiante. E terceiro, a taxa de litigiosidade é das máis altas da provincia da Coruña. Por lo tanto, atopamos que hai coincidencia en todos os actores, os abogados, os xuíces, o personal funcionario, e tamén, que non o nomeei, pero tamén hai que dicirlo, os corpos e forzas de seguridade do Estado que din que
en Ribeira hai asuntos complexos, como os temas de narcotráfico, que merecen unha atención. E atención áxil. Que pasa? Que nós, señora Herminia, o que vemos é que aquí hai unha política do Partido Popular con respecto á xustiza que é unha política errática. Porque vostedes primeiro, o Ministerio, puxo as famosas tasas que, según o que se decía, que o recaudado iba a se mellorar materialmente, en persoal, etc., os xulgados e a xustiza. Que pasou? Estuveron implantadas unha temporada, recaudáronse, calcúlase que 500 millóns, e agora non se sabe moi ben quen colleu os 500 millóns, supoño que será o señor Montoro, pero non parece que revertiran moito en agilizar, nin en dotar a xustiza, porque as deficiencias siguen sendo as mesmas. Polo tanto, o problema das tasas para nós foi un tema errático do Ministerio de Xustiza. A reforma do Código Penal, como vostedes saben, moitos faltas pasan a ser delitos. Non é igual en un xulgado tratar un expediente de instrucción de unha falta que dun delito. É moito máis complexo o delito, verdad? E iso vai a facer que haxa máis colapso no xulgado. E por outra parte, xa o dixo vostede, non ten previsto, parece que vais a repartir os xulgados de nova creación nas cidades. Isto, a noso modo de ver, é unha centralización dos xulgados nas zonas urbanas e non deixa de ser un baleiramento dos xulgados comarcais, o sea, das zonas non tan urbanas. Que pasa? Que isto para nós é un mal presaxio para o futuro. Xa sabe que tamén houve rumores de que ao principio se quería centralizar a cousa nas cidades, verdad? Ben, polo tanto, señora Herminia Pouso, o noso grupo dubida da vontade política de pôr remedio á situación da xustiza en Ribeira. Vostede, seguramente, será diputada en pouco tempo. Cando haxa os cambios de goberno, vostede pasará a ser diputada. Así que, desde aquí, o noso grupo a empraza a que leve esta proposición ao Parlamento galego. Me gustaría saber si o fará. Quen si o vai facer, se non fai vostede, vai ser o BNG para o Parlamento. Pois, eu, mentras tanto, porque parece ser que agora xa non vai haber o xulgado, o que me gustaría engadirlle un pequeno punto ao primeiro seu, que di o seguinte: e na mentras isto non se produza, aumentar a plantilla de funcionarios no xulgado de Ribeira. O sea, o primeiro punto que é solicitar ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a habilitación en Ribeira dun cuarto xulgado de instancia e instrucción. É o que propoño que se engada é a, mentres isto non se produza, aumentar a plantilla de funcionarios. Non especifico que tipo de funcionarios, eso deixamos a criterio dos responsables. De todas maneiras, eu xa lle digo que votarei a favor. Gracias, señor Vázquez Cobas, para rematar, señora Couso. Ben, gracias, señora Carlos. Solo unha cousa, por aclarar. 500 millóns en todo caso, nos levou o señor Montoro, sería o Ministerio de Facenda, quiso decir. Sí, bueno, creo que me entendeu, señor Carlos. Sí, vale, era por explicarlo ben. Señora Couso, ten a palabra. Gracias. Ben, agradecer, bueno, pois o apoio por parte dos distintos grupos, decirlle, señor Vázquez, que evidentemente constame que veu en máis dunha ocasión temas de reclamar servicios para a Ribeira e de reforzar incluso os xulgados. E, dende logo, o Partido Popular de Ribeira sempre estuvo en esa línea de apoiar e de non perder nunca servicios para este municipio, sino procurar traballar sempre para conseguir incrementalos e mellorar a prestación dos mesmos. Sabemos que ao longo destes últimos anos atravesamos situacións difíciles, tremendamente complexas, que había que buscar a maneira de, digamos,
os servicios todos públicos fóramos capaces de mantelos. Inicialmente, xa é certo que se aprobaron unhas tasas para implantar, pero tampouco é menos certo, señor Vázquez, que xa o tema de ir a un xulgado e determinadas cuestións de litixio xa non eran gratuitas antes. É dicir, vostede tiña un pleito, vostede había unha resolución dese conflito judicial e había unhas costas que xa tiñan que pagar. É dicir, non sei, a ver, creo que foi un pouco desacertado pola súa parte de que esa recaudación que se fixo de costas judiciais poñer en dúbidas onde está o diñeiro, porque tamén é certo que nestes últimos anos houve moitísimos cambios nos xulgados, que estou convencida que non chegan os cambios que houve con esa dotación de medios informáticos, porque hai que, digamos, que meter as novas tecnoloxías e implantar eses novos programas informáticos e que simplifiquen un pouco o traballo. E me consta que todavía hai xulgados que carecen desos servicios, pero, dende logo, que se fixo, que se deron pasos adiante en este sentido, sí, e en Galicia, moito máis. Miren, congratulo-me de que vostedes tamén iniciativas desta zona e sempre que vayan en beneficio dos servicios que van a ter os cidadáns tanto da Ribeira como dos concellos limítrofes con estes xulgados aquí, eu congratulo-me de que ustedes tomen tamén esa iniciativa de levar ao Parlamento de Galicia esta mesma proposición. E xa, bueno, pois para rematar, decirlle que non temos inconveniente en aceptar esa proposta de engádega que vostede fai a ese punto, de que reforcen, mentras tanto, pois eses medios humanos, na medida do posible, que reforcen, porque o que sí non temos dúbida é a carga de traballo que temos xulgado de Ribeira e que os profesionales así non transmiten e así non o fan saber e que temos constancia dos numerosos casos que están atendendo. Por lo tanto, bueno, eu tampouco dubido da súa vontade nin da súa boa intención para con esta cidade de Ribeira e eu creo que, dende logo, esta proposición terá moita máis forza si cabe tendo o apoio de todos os grupos municipais desta corporación. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Simplemente engadir unha cuestión. Os órganos políticos, unha separación de poderes, en este caso, deciden que na instancia da proposta dos órganos competentes do Poder Judicial, que en este caso non recomenda un novo xulgado por Ribeira ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Non hai ningún órgano político. Por lo tanto, quero decir que aí é onde temos que, en primer lugar, facer constar a noso desacordo ou desavenencia, posto que coincido con vostede que pode ser un intento centralizador, pois, de quen sexa, pero en todo caso que non beneficia a xulgados de tanto traballo como nós. Con esa engádega aceptada, pois pasamos a votar a proposición. Votos a favor da mesma. Unanimidade. O seguinte punto é unha proposición do BNG da señora Pilar San Pedro Laranga relativo ao apoio ás reclamacións dos traballadores que ten a palabra. O Real Decreto 1311-2007 do 5 de outubro establecía novos criterios para determinar a pensión de xubilación do réximen especial da Seguridade Social dos traballadores do mar, dun modelo instaurado nos anos 70 para a Mariña Mercante que se baseaba en aplicar un coeficiente reductor na idade de xubilación en función da zona que navegase o barco, zonas que viñan reguladas a través dunha ordenanza de traballo da Mariña Mercante do 20 de maio de 1969. Este vello modelo, completamente desfasado, tivo que ir modificándose para actualizar os coeficientes reductores aplicables á pesca, incluíndose novas actividades que estaban excluídas como o marisqueo, os percebeiros, vaqueiros, etc. Este criterio caduco foi sustituído por un novo baseado no tipo de bloque, sen chegar aínda ao fondo da cuestión. O dereito a reducir a idade mínima de xubilación naquelas actividades profesionais de natureza penosa, tóxica, peligrosa e insalubre, nas que se acusen elevados índices de morbilidade ou sinistralidade, así como aquelas que impliquen unha continua separación familiar e enlonxamento do foco. Aínda así, con esta nova normativa, ata finais de 2015, a frota galega que faenaba en aguas internacionais, cefalopodeiros, palangreiros, arrastreiros, etc., estaban considerados congeladores.
polos que se lle aplicaba o coeficiente máximo de 0,40. Isto é, que con 25 anos enrolado, un tripulante tería dereito a xubilarse aos 55 anos. O pasado ano, o Goberno español, Dirección da Mariña Mercante, dependente do Ministerio de Fomento, a través dunha orde interna, modificou a aplicación destes coeficientes, de xeito que agora únicamente considera buques congeladores aquelas embarcacións que teñan unha eslora de máis de 70 metros e capacidade superior a 1000 toneladas de resisto bruto. Dadas as súas menores dimensións, pasan a ser considerados buques fresqueiros, sen teren en conta nin a actividade, nin a zona de pesca, nin as condicións de vida a bordo, aplicándolles unha rebaixa no coeficiente do 0,40 ao 0,25 ou 0,35. O que evidencia unha absoluta miopía por parte deste Departamento de Secano, pois a nosa frota faena no Índico, no Pacífico, no Atlántico Sur, Atlántico Norte e no Ártico. Esta medida afecta basicamente a Galiza, primeira potencia pesqueira do Estado, e con un tipo de frota que é, curiosamente, a que resulta penalizada. Con esta medida vense afectados os traballadores da frota plangueira e a frota cefalopodeira e o resto das frotas arrastreiras, que non alcancen as novas condicións establecidas por Madrid, con independencia de que pesquen nas Malvinas, en Nafo ou en calqueira outro mar do mundo. Prexudicaríase así a milleiros de marilleiros galegos que verían aumentada a súa vía laboral e sufrirían unha grave discriminación a respecto daqueles buques que cumplan as condicións de tamaño, atuneiros e algúns arrastreiros de fondo, que verán como desenvolvendo a mesma actividade no mesmo caladoiro e en peores condicións de habitabilidade, verán disminuídos os seus dereitos de xubilación polo tamaño do barco. Esta decisión do Goberno español resulta inasumible e surrealista para os tempos que corren. Por iso, o BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, manifestar o apoio deste Concello ás tripulacións embarcadas en buques que faenan en augas internacionais e reclamar do Goberno español e do Ministerio de Fomento a retirada da orden interna da Dirección da Mariña Mercante de modificación dos coeficientes reductores para os congeladores. Segundo, revisar de oficio todas as pensións que se resolveron con actual procedimento para impedir a discriminación a respecto dos que históricamente se lles recoñeceu o 0,40, restituir a legalidade e o sentido común. Terceiro, solicitar unha revisión profunda do caduco modelo baseado na zona e o tamaño da embarcación para ir a un novo que incentive as condicións reais das actividades profesionais de pesca, recoñecendo aquelas que teñen maior penosidade, peligrosidade, sexan insalubres, provoquen siniestralidade e alta morbilidade. E cuarto, solicitar o ceso do director xeral da Mariña Mercante por incompetente e por descoñecer a realidade da pesca, ao aplicar criterios discriminatorios que conculpan os dereitos fundamentais dos traballadores galegos, reprobar ao titular do Ministerio de Fomento por consentir esta tropelía e non responder ás demandas levadas a cabo polos sindicatos e a patronal pesqueira desde 2015. Trasladar este acordo ao presidente da Xunta de Galiza, presidente do Goberno español e grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza e o Congreso dos Diputados. Moitas gracias, señor San Pedro. O resto dos grupos que deseen intervir. Señor Chouza. Buenas noches. Bueno, a pesar de que podríamos estar de acuerdo con el fondo de la moción, los acuerdos que se nos plantean entiendo que no podríamos aceptarlos. Si en algún momento se podría plantear el hacer alguna moción conjunta y estudiándolo en profundidad, no teníamos ningún problema. Tal como se expresan, desde luego no podemos aceptar esta proposición. Gracias, señor Chouza. Señor Vilas. Moitas gracias. Bueno, nós imos a votar a favor, tanto pola exposición de motivos como da petición,
para que se manteña o coeficiente reductor actual. Gracias. Gracias, señor Vila. Señora Pouso. Gracias. Ben, o conflito atópase no feito de que existen distintas fontes de información en canto aos buques pesqueiros, os que constan nas bases de datos do Instituto Social da Marina, as bases de datos da Dirección General da Marina Mercante e a que consta no censo oficial da Flota Operativa da Secretaría Xeral de Pesca. Nós, pola nosa parte, estamos dispostos a apoiar os puntos 1, 2, 3 e 5. Voulle explicar un pouco por que o apoio e por que deixamos aparte o punto número 4. Ben, a modificación no que vostede reclama no punto 1 de manifestar o apoio do Concello ás tripulacións embarcadas en buques e reclamar do Goberno Español e do Ministerio de Fomento a retirada da orden interna da Dirección da Mariña Mercante, aclarar que esta modificación foi sobrevida dos coeficientes xa foi corrixida e os buques xa volverán aos seus coeficientes do 0,40 de inmediato. Esta decisión foi adoptada en outubro de 2016. No segundo punto, fala vostede de revisar de oficio todas as pensións que se resolveron co actual procedimento para impedir a discriminación a respecto dos que históricamente se lle recoñeceu o 0,40. O Instituto Social da Marina xa ten anunciado o pasado día 20 de outubro a súa intención de que os barcos afectados se lle modifiquen as características no seu rexistro para ter a consideración de congeladores. Este cambio terá efectos retroactivos, aplicáraselle a todos os períodos da vida laboral dos traballadores afectados. Aqueles aos que se lles teña podido denegar a xubilación poderán agora solicitar de novo a xubilación. Aqueles aos que si se lles teña concedido a pensión non poderán revisar a súa situación de oficio, xa que non hai ninguna norma que o permita, se ben, a práctica totalidade terían xa acabado o 100% da súa pensión, aínda cun desfase de menos de 6 meses. No punto 3, en referencia ao punto 3, decirlle que tanto o Instituto Social da Marina como a Dirección Xeral da Marina Mercante e Secretaría General de Pesca xa anunciaron a súa intención de revisar os coeficientes unha vez que se aprobe a proposta de regulamento do Parlamento Europeo e do Consello, polo que se definen as características dos barcos de pesca. Vería afectar aos rexistros dos que se toman os datos para determinar os coeficientes reductores. O regulamento europeo mencionado atópase ainda en fase de borrador e posporase a súa entrada en vigor ata o verán do vindeiro ano. Unha vez definido este regulamento, sería positivo iniciar a redefinición, toda vez que seguen existindo anacronismos, presencia de buques baleeiros e agravios comparativos. Dous buques no mesmo paradoiro pescando coa mesma arte poden ter coeficientes diferentes e iso é preciso eliminarlo. En canto ao punto 5, estamos de acordo con vostede de trasladar este acordo, e en canto ao punto número 4, este grupo non o vai apoiar porque entendemos que non procede de, neste momento, pedir responsabilidades a que meramente se limita a dar prestación dos seus rexistros na disposición e non outorga os mesmos. Non procedería a reprobar en este momento o titular do Ministerio, porque neste momento xa non é ministro. E as demandas dos sindicatos veñen deste mesmo mes, en cambio, desde o ano 2005 foi o propio sector que puxo en coñecemento a situación e a administración que lle buscou unha solución para que este desaxuste, para deixar este desaxuste sen consecuencias e actuar adoptando as medidas correspondentes. Ben, decirle tamén que por parte da Xunta de Galicia, por parte da Consellería do Mar, levase traballando desde decembro do ano 2015 para que o Goberno Central manteña o coeficiente reductor de xubilación dos tripulantes de buques parangreiros e rastreiros. Os contactos entre a Xunta e o Goberno Central xa se estableceron tan pronto como se deu traslado por parte do sector sobre o que estaba ocorrindo con estas cuestións. Mantiveronse dúas xuntanzas, unha no mes de febreiro, iniciouse a revisión para saber o alcance real do problema, e outra o 18 de outubro con responsables dos departamentos dos Ministerios de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, Empleo, Seguridade Social e de Fomento. Nela fixose balance do asunto e determinouse unha posible solución, a acadada finalmente de retrotraer a situación ao punto inicial e de revisar os mesmos unha vez que entre en vigor os regulamentos sobre as características dos buques de pesca. Mais nada. Gracias, señora San Pedro. Bueno,
Vamos a ver, si se leu xa unha comunicación que Madrid iba a manter a idade de xubilación aos 500 mariñeiros que estaban no palanque, no arrastre, pero aínda non saleu ningún escrito publicado no Boletín Oficial do Estado. Polo tanto, estamos a espera. Tamén mirar que, dependendo, de todas formas, dependendo de Europa, que se regula o rexistro de buques e se faga unha nova clasificación da flota, non vai a tranquilizar moitos aos mariñeiros que ven como día a día van perdendo os seus dereitos e máis as súas cuotas, incluso as súas zonas de pesca. Pero, bueno, máis seguramente que os mariñeiros europeos teñen unha edade de xubilación bastante inferior a dos españoles. De todas maneiras, bueno, non acepto, bueno, que se vote por puntos, vale? Entonces, votamos por puntos a moción. Non se veré que votar usted a que decide, non? Simplemente unha cousa, non se pode reprobar ao ministro que non existe. O Ministerio non ten ministro, e por outra parte cesar a alguén que está en funcións e que en todo caso teñen que nomear no seguinte goberno, da cual aprobáramos, entende? A ver se lle chega un novo, e lle chega xa que o Concello de Ribeira pide a súa dimisión. Por iso que decíamos de que en aras ao entendimento de todos os grupos por retirada, porque aunque podan nombrar os xoves, como o viernes lle chegue a carta do Concello de Ribeira pedindo a dimisión, igual é un susto bastante grave. Por iso yo decíamos, non por outra. Bueno, retiramos o punto e esperemos que o próximo que toque que sea mellor. Pois agradecemos moito. Entonces pasamos a votar que a retirada de ese punto. Votos a favor da moción. Aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición do señor Vilas interesando melloras na Rúa Pedriñas de Carreira. Ten a palabra. Moitas gracias. A Rúa Pedriñas, situada no barrio do mesmo nome, no centro urbano de Carreira, paralela a carretera provincial 7305, foi obxecto de remodelación e pavimentación fai uns 6 anos. Un tramo dos 45 metros de dita Rúa Pedriñas quedou sin acondicionar, evidenciando un deterioro importante do pavimento con desprendimentos de trozos de formigón debido ao transcurso do tempo e a execución deficitaria das obras de canalización da dotación de redes de abastecemento de auga e saneamento realizadas a posterior. Se a este deterioro nos acabado sumamos a falta de canalización de aguas pluviales, nos vemos nunha situación de dificultade de acceso a 7 vivendas construídas no lugar. Facendo un recorrido por dita rúa, a dificultade constátase na irregularidade do pavimento, sin un nivel estable, desde a zona empedrada hasta a confluencia coa carretera provincial, cunha deficiente execución no enlace das calzadas e aceras. Debido á estreitez da vía, nos 3 metros de media, o acceso rodado de calquer tipo de vehículo vese condicionado. Pese a ello, non hai ningún sinal que indique o ancho permitido para a súa travesía, a un número de 10 solares urbanos, o que significa o paso diario de máis de 25 residentes por lugar. A superficie da vía a remodelar, según unha estimación, é duns 170 metros cuadrados. En virtude de todo exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: que se proceda a realizar un proxecto de acondicionamento do citado ramal da Rúa Pedriñas, acompañamos un plano de situación, co fin de dotala dunha canalización de aguas pluviales con respectivos rexistros de recollida e a dotación dun novo pavimento con acabado en pedra silvestre, acorde co tramo de rúa xa executado, e sinais de tránsito oportunas. Segundo, que nos orzamentos do Concello de Ribeira para o 2017 se dote dunha partida presupostaria para acondicionar dita Rúa Pedriñas. Moitas gracias. Señor Vilas, os grupos que deseen intervir. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, esta é unha bella reivindicación dos que viven ali e dos que a veces transitan por esa vía. Eles incluso tiñan cerca, así como que estaban marxinados por un anterior alcalde neste concello e por un anterior concelleiro, co cual tuveron moita esperanza cando cambiou o titular do equipo de goberno, pero ao parecer non lle debe chegar nunca que estes veciños levaban anos demandando esta situación e chegas de hora vía moción.
A min constame, señor alcalde, de que son veciños que levan tempo pedindo que isto se amañe. Eu simplemente lle diría ao compañeiro Vilas, que ademais nos vamos a apoiar, pero no segundo, que nos orzamentos do Concello de Ribeira, ben, que vai unha partida, pero se lle sobra algúns cartos das que ten para obras que non están, eu podo amañar que o faga, porque a verdade é unha reivindicación, señor alcalde, para que tire das orellas aos que non lle informan de como está esta obra. Gracias. Resto de grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Cobos. Nada, señor alcalde, solamente para decir que estou de acordo ca señora Rosa Pose no sentido de que se pode facer antes que se faga, que nos apoyaremos e votaremos a favor. Gracias. Bueno, vamos a ver. Dos veciños, a única comunicación que tiñen este tempo era un problema que tiñan con unha señal de tráfico. Non do estado da rúa directamente. O que, señor Vilas, prácticamente desde que está esta corporación o que non vimos facendo, prácticamente poñendo pedra onde hai rodadura, que estamos facendo, como fixemos en parte al río outro, normalmente conxugar o que é adoquín con cemento posto, non? Nese sentido, pois, nos vai a dar moito mellor resultado, non fan ruido, non levantan as plaquetas, e o que digo é que se faga o proxecto, e se a cuantía é menor, pois que se acometa e punto dentro das obras que xa ten de mantenimiento o Concello, porque 170 metros, ainda que fora a 50 euros o metro, estamos falando de 6.000 euros, que non é unha cuestión, é máis. A máis de 50, a canalización de aguas, non sei se está mal ou non. Non existe. Non existe, pero se recolle pola outra, pola perpendicular. Que o revisen os técnicos. En todo caso, por eso eu digo que en vez de andar falando por falar de que se incluyan los presupuestos, bueno, pois o temos aí como unha necesidade de facer, pero en carreira hai outras necesidades tamén e ao final decidirán todos os grupos. Pois é unha cuestión menor, entra dentro das partidas que temos habituales de facelo como en todas as parroquias, non? Pero se lle vale así, pois mirámoslo, facemos o proxecto, vemos o que vale e decidimos a forma de solucionar o problema. Parece? Sí, me parece. Vale, pois entonces, como tratamos, decir que se faga o proxecto e se intente solucionarlo con medios que o Concello dispón económicamente. En ese sentido, pasamos a votar así, votos a favor, pois tamén unanimidade. A seguinte é da señora García Pose, interesando mellor as enlaces Carreira. Ten a palabra a señora García Pose. Moitas gracias, señor alcalde. Esta tamén a misa maduro traela aquí ao Concello, non? Non sei se ao final me pediré un contratista que a amañe que lle pasa a facer directamente o equipo de goberno, porque, vamos a ver, ademais é un compromiso. As fotos, teño moitas máis, se quere paso ya por WhatsApp. As fotos se ven ben, ainda que estén mal imprimidas. Pero é que, ademais, a isto, señor alcalde, hai que ver que aí non se ve moi ben. Excepto que trouxe unha foto que ten o bacho furado que hai ali en enlace, señor alcalde. Eu queria perdonar a vida, pero non lle vou perdonar, porque, mira, teño as fotos de como apañastes aquele, Víctor, por favor. Faino ben, enseño che como se fai. Pois este é un trato de terra que castelo por ali. Home, pero, señor alcalde, que te quería dicir nada, pero que os veciños que me falaron do furado me mandaron as fotos de como amañaron, e dixen, bueno, como veñan os de Lucy a facer unha revisión a Ribeira, vexa como se amañan aquí as calles, nos quitan todo. Foi cumprido. Bueno, a do Fichina teño, el señor de terra, pero bueno. E pedero que lle pide, señor alcalde, é que esta rúa se amañe de unha vez por todas. A verdade é que os veciños están cansados de reclamala, usted sabe que eu trouxe moitísimas veces aquí ao Concello, e que hai que amañala ben, non se pode ter 4 ou 5 días un furado daquelas dimensións sin tapar, nin siquiera poñer unha tabla ou como se chama, unha chapa desas de ferro para que non houbera problemas. Un cono nada máis, e moitos rapaces dedicados a xogar con el, o cal é normal.
O que pide aquí é que se amalle de unha forma definitiva e tapar o furado, se me di usted que xa ten piche, pois aquí todo. Pero se non ten piche, ten aquí un tractor de terra, que lle poñan ben, señor. De todas formas, por informar ao resto dos grupos e así evitar, se queren, decir que xa están solicitados os 3 presupuestos, que este jueves sabe que a metemos en presupuestos, é unha obra que está en presupuestos, este xoves vai xa aprobar. Non me olvidei, pero este ano vamos realmente, digo yo claramente, ca norma esta que nos mandaron de doble vuelta, de non sei que, de non sei cantos, vamos, todos os concellos con retraso nas adxudicacións grandísimos. Eu sigo sin saber cal é a ventaxa. Prefería telos a todos, facelo no mesmo acto e facer como facemos na lonxa. Que veña un dos, ahora que o concello non vai a estar ali, que directamente pujen e digan mía e solucionar o problema o máis barato. Pero darle volta a esa solo nos crea problemas e nos retrasa moitísimo as adxudicacións. Pero esta en concreto, que é unha obra menor, este xoves irá. Se lle parece, con esa explicación pasamos directamente a votalo. Voto a favor da moción da señora García Pose. Aprobado. A siguiente é do señor García Pérez sobre a falta de limpeza na travesía sin salida da avenida do Malecón, seguinte á Rúa da Arousa, cita no barrio de Laxe do Castelo, Ribeira, que se proceda a inventariarse como ben municipal ao carecer de nomenclatura que se acorde o nombre entre os grupos municipales. Ten a palabra, señora. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. E vamos a pasar a ler a exposición de motivos. Ante as queixas dos veciños residentes sobre a falta de limpeza na travesía sin saída da avenida do Malecón, seguinte á Ría da Arousa, situada no barrio da Laxe do Castelo, en pleno centro urbano de Ribeira, tras personarnos no lugar comprobamos as demandas veciñais. Tamén constatamos, a través dos servicios técnicos de urbanismo, que dita vía, rúa sin saída duns aproximadamente 20 metros de fondo por 5 de ancho, non está inventariada como un ben de dominio público non edificado. Tampouco figura no rueiro actualizado do Concello de Ribeira. E máis, feita consulta na página da Dirección Xeral do Catastro, dita vía figura pertenecente como patio dunha finca anexa. Esta vía está urbanizada e dotado de varios servicios municipais, pavimentada en baldosa hidráulica e dá acceso a 5 inmobles que a circundan, un deles con acceso rodado e vado permanente. En virtud de todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que proceda a inventariarse como ben municipal a vía mencionada na exposición de motivos, que se faga pertinente a subsanación catastral para desvincular esta vía pública da parcela na que está incluída. Terceiro, que se realiza a limpeza periódica desta vía pública. E cuarto, ao carecer de nomenclatura, propoñemos que se acorde un nome entre os grupos municipais. Moitas gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir. Eu solamente facer unha pregunta, señor alcalde. Se había cedido ao Concello cando se fixo o xorro? A ver, é que a parcela non sei se está vinculada á antigua finca a que vostede di no catastro, a antigua finca que dá a Rúa Galicia ou a do lado, porque é a do lado, se eu entendo, é dicir, por entendernos entre nós as 3 as. Vamos a ver, si esa está pegada ao que era as 3 as. Non, pero quero dicir, no catastro, a finca, digamos, figura como, é igual, porque no momento isto é público, vámoslo a meter no inventario. Figura con un número de catastro que... Pero vinculado a que finca, non a quedar a Rúa Galicia, porque esa, se eu non me acordo, estou falando de memoria, non tuvera que ceder porque chegaba hasta ali, sino que dá, digamos, ao edificio das 3 as. Non, señor alcalde, dá ao Malecón. Non, digo, vamos a ver se me estou explicando mal. Vostede di que no catastro, esa rúa que dá ao Malecón figura como perteneciente a outra finca. Como patio a que dunha finca é? anesa. Claro, acabo. Ven aquí, figura con número de catastro que vai na moción.
pero é igual a cal figura. Pero respondendo ao que diga a señora García Ponce, eu, se non me equivoco de memoria, o que era a finca, que no seu momento foi de a familia dos Maroto, digamos, non chegaba, digamos, non tuvera que ceder porque chegaba aí. Estou falando de memoria. Entonces, E a número 4 acompañamos a claro, entonces a número 4 é a que eu digo, está vinculado porque sí que no seu momento sí que tuvera que ceder, pero fai moitos anos, o que é a dos 3A, por lo tanto, eso está cedido no momento que se recolla no inventario, se que non está recollido, que debía estar, porque eso está clarísimo que é unha parte da vía pública, xa solicitamos do catastro esa susanación. O que si tamén lle digo que ali van a limpar. Entón, bueno, nos protestan as persoas que viven por ali que non se fai a limpeza diaria. Sí, se fai. Sí, se fai. Podemos aprobar lo que se lle manda ao Urbaser, que, oye, que limpa un pouco mellor, pero ali van. É o último, o que posto que ali prácticamente non hai digamos, edificios, ou cambiarlle ahora o nombre da calle porque está identificado como Avenida ao Malecón e crearlle un problema vamos, que nestes momentos non teñen. Por lo tanto, se lle parece ao resto dos grupos ao estar inventariado xa se vai a catastro a dicirle que susanen ese erro, se lle parece o punto 3, pois va a ser se lle diga que limpe máis eficientemente, porque ali van a limpar, limpan igual que a Avenida ao Malecón. Outra cousa é que xa é unha zona que cando vai o vento recolle e queda ali, é dicir, é máis sucioso porque non ten salida. No resto, métese polo callejón e vai para o outro lado. Aí queda estancado, pero limpar van a limpar. E o último, se lle parece, non cambiamos e non creamos un problema cambiando o nombre da calle. Pois de acordo. Lle parece, se hai algún grupo máis quer intervir, se non pasamos a votar. Eu solamente dicir que, vamos a ver, se apinamos outro de inventariar, non? No número 2 e tal. Eu o que digo é que se axilice o proceso todo de inventario de formación do catastro, porque podemos encontrarnos con un problema. Así como esa finca que fora desglosada e fora, sobre todo, cando se fixara, cando se obrara e se cedera o trozo de finca, hai outros moitos por aí que moitos anacos, moitos cachos de finca, e que se miren porque pasará un tempo e isto vai quedar sempre, xa sabe usted que hai sempre algún aproveitado e que ao final pode incluso sacar proveito dela. Eu non quero insistir nisso, pero vin casos moi concretos en algúns sitios, entonces entende? Como lle decía, este mes vamos a aprobar o inventario, son decenas de miles de predios e pode haber, nun caso concreto, de que nunha rúa, que estamos falando de 5 metros, que non figure. Non sei se é o caso, tan siquera, en todo caso, que ante a posible duda, que se incorpore, que por los técnicos, nada máis. Se está asfaltado, está todo... Non, é público, este ou non este é público, o que pasa que pode que nos planos non figuren, pero me extraña moito, pero de todas formas, para evitar dudas, que se comprobe, que se meta tamén no inventario, e nada máis. Eu aviso que neso é máis novos casos que hai, pero hai xeitado tamén. O inventario, se non me equivoco, ten que salir da exposición pública, unha vez aprobado, por lo tanto, os erros que poda haber, pois serán postos de manifesto no momento. Señor Vilas. Entonces vai a ser a aprobación inicial. O que? Os inventarios, os traballos do inventario xa foron concluídos, por lo tanto, hai que aprobalos, sacar a exposición pública, revisar e aprobado polos membros da corporación, porque é moi fácil decir, pero falando de cachiños así no catastro, se va usted pola zona de Couso, aquelas grandísimas propiedades municipales está dividido en campos de tenis. Por lo tanto, alto aí. E algunha con casa chalé, o señor Vilas toca un tirón de ellas. Habrá que revisar e o Ayuntamiento en algún caso pois terá que aprobar en nos casos que a lei non
é imprescriptible todo eso a recuperación do oficio seguramente de máis de un terreno municipal. Claro, e non vai aos tiempos. E ali nos veremos. Quero Quero decir que ali estaremos a corporación, espero, para defender todos o dominio Eu público. na fila de atrás, señor Alcalde. A chegar a unha que seguí, eu pa fila. Pois dito eso, pasamos a votar ca salvedade esa de retirada do punto cuarto. Entonces, votos a favor, unanimidade. Pasamos aos puntos dar conta dos membros que forman parte das comisións informativas, teñen no seu poder non só o número, sino as persoas que o fan. No punto 17 se dá conta dun acordo da Xunta Local de unha solicitude de subvención para investimentos en centros de inclusión e emerxencia social do programa que desenvolverán as corporacións locales para a inclusión da poboación xitana, inmigrante e outras, tamén teñen no seu poder. Hai unha dación de conta de decretos da alcaldía tamén hasta a data de 25 de outubro. E por último, hai unha moción de urxencia presentada polo Grupo Municipal de Ciudadanos que previamente, se quer defender a urxencia, pode vostede defender a urxencia para... Señor Chouza, sí. Defende vostede a urxencia, pois pasamos para conocimiento dos grupos. No, simplemente comentar que esto, lo que tratamos con esta moción es agilizar un poco el tema de las creaciones de nuevas empresas mediante un programa que ya está establecido que se llama el Emprende en 3. Os he incorporado lo que es el programa en que consiste y tienen ustedes una copia todos, y aparte también he incorporado un muestreo de ayuntamientos que ya están acogidos a este plan Emprende. En este caso, bueno, pues tenemos ayuntamientos grandes, pequeños y muy cercanos a nosotros, con lo que entiendo que todo lo que sea agilizar la implantación de nuevas empresas en el municipio sería positivo para ellos. Gracias. Gracias. Bueno, o señor Chouza sabe que eu falei con el antes de o pleno, porque isto ven como unha moción de urgencia que ven en realidad por unha orden ou unha resolución de maio de 2013, desde ese momento se poden adherir, consecuencia da lei 12/2012, que eu lle decía que eu creo que moitas partes do que, ainda que sigue vigente, está superado ou, cando menos, comprendido na Lei 39/2015, que é a Lei de Emprendimento, e que, polo tanto, hai cuestións na que, cando menos, a quen fala, o grupo de quen fala, lle gustaría estudiar para non, digamos, estar ahora posicionándonos sobre algo, porque, basicamente, o señor Chouza, na súa proposta, adherirse para que se podan utilizar as empresas unha plataforma tecnolóxica que hai. En este caso, eu creo que a Lei de Emprendimiento ten tamén unha plataforma tecnolóxica na cual non hai nin que adherirse. Calquera empresa pode acceder a ela e a mí me parece moi interesante a súa proposta, pero eu creo que sendo unha lei do ano que é, que a podamos debatir no próximo mes, eu yo rogaría, se non de verdade, eu creo que non teño elementos de xuicio suficiente como para ver como en este caso a lei de emprendimento, a lei que lle decía 39/2015, influye ou non na súa proposta, que igual non influye nada. Non, sigue vigente, xa lle digo claramente. O resto dos grupos que se quera pronunciar, sí, señor. Ben, grazas. Pois, desde o BNG tamén queremos facer un pronunciamento semellante, dicir que non temos a suficiente coñecemento como para poder valorar favorablemente ou negativamente esta proposición, e tamén queríamos facer unha petición, non, que é a de que desde o grupo de Cidadáns se intente presentar as proposicións en tempo e forma, porque, por exemplo, esta vemos que é reiterado nos meses, non? Vemos que para un correcto desenvolvemento do noso traballo é preciso certo tempo para estudar as cousas e poder ter unha valoración sensata e correcta. Por lo tanto, pedimoslle que
eso, que se non a queres retirar, nós non temos o coñecemento suficiente para saber se isto vai ser máis positivo para os emprendedores de Ribeira ou vai a ter maiores problemas. Por lo tanto, tamén, esa petición de que intente traer as proposicións en tempo e forma para poder estudalas con maior detemento. Mas nada. Simplemente decir que se ora non fora aceptada a urgencia, entraría como un punto no pleno ordinario do seguinte mes, é dicir, non se retira de punto, se trataría no seguinte pleno, por información simplemente. Sí, señor Sousa. Sí, no nada más agradecer al Grupo Municipal del BNG su sugerencia y espero que a partir de ahora eso ocurra siempre. Voy a retirar la moción y lo presento para el mes que viene. Non fai falta que a presente, que a retire. Para el mes que viene. Perfecto. Vamos a ver, si la retira tienen que volver a presentarla, señor Sousa, quiero decir, si no la retira... Queda y la... Exactamente, la damos, no consideramos la urgencia y se incluirá en el siguiente pleno. Muchas gracias, señor Sousa. Entonces pasamos ao que son as solicitudes, que se limpe e poña en valor a fonte de Carreiriña respetando a súa singularidade patrimonial e que se analiza a súa potabilidade, que se vai de Carreira a... Señor alcalde, que vai me gracia porque vostede empeza pola última, pero bueno. Non sei como me acordo, 14099, como vamos a tratar todas las siguientes 1400. Las siguientes, no, bueno, 12, non sei que. Quedaron dúas pendientes ou... Supoño que ao acabar non vou a deixar ninguna pendiente, Vale. Se non mo recordo. Vale, entonces, bueno, xa non é a primeira vez que o facemos e se tomarán tamén medidas para seguir limpando. Bueno, señor alcalde, perdone, a ver, non é unha cuestión só de limpeza, é que realmente está impracticable acercarse a ela. Porque o Se camiño... nada descubre o Concello, que digo eu que nin sabía nin que existe ali aquela... Pero esa fonte é moi famosa toda a vida, en Carreira. É moi famosa desde que o Concello... Vostede leu que poñan aquí, que os médicos recomendaban beber a auga, ao mesmo tempo que daban as medicinas. Sí, tamén tiña efectos a de sálvora, pero se non é o Concello que a saca a luz, facía anos que non sabía nin onde está, pero sí que se mandará ao servicio correspondiente a súa limpeza. A siguiente que teño, xa digo que non son por orden, si ten o Concello pensado darlle algún uso ao que é ao que foi a Escola de Integración Xitana que está na estrada que vai entre Xarás. Pois en estes momentos, a verdade, non temos pensado se hai algunha suxerencia ou uso que se considere, será ben aceptado porque non estaba, de todas formas, eu creo que sigue estando, se non se fixo o acordo correspondiente polo pleno por desuso do mismo, esa había sido cedido no seu momento a Creva. Bueno, señor alcalde, bueno, entonces a primeira suxerencia, sacaría un cartel que pon Concello de Ribeira e que se limpe a erva, que se desbroce un pouco aquilo, porque non de tanta sección de abandono. Aquelo xa digo, eu creo que o seguía utilizando a Creva, de todas formas non se dou de baixa, miraremos administrativamente se sigue, porque as chaves, todo eso deben seguir tendo a Creva. Por lo tanto, miraremos como está e pasaremos tamén a limpala porque fora cedido no seu momento a esta asociación. Tamén, señor García, pois solicita a limpeza e recuperación do camiño de Laxes a Outeiro en Carreira, camiño de Suas a Fonte 9009, señalizado no plano adxunto. É un cachiño aí que está no medio, e tamén mandaremos a alguén que vaya a mirar a posibilidade de limpalo. A señora Almudena Basoco, pois, pregunta polos olores se pensan tomar, se están adoptando medidas ou pensan tomar sobre estes feitos. Bueno, se lle parece, lle informo, porque esta, basicamente, é unha obra que é realizada por Aquaes. Esta obra, o proxecto fixo a Xunta de Galicia, a obra realizou o Estado, que vai a recoller está en período de probas e explotación por ano e medio que
ten que seguir facendo Copasa, que foi a empresa adxudicataria, quen vai a recoller esa obra é a Xunta de Galicia, non o Concello. Por lo tanto, aí, digamos, hai tres administracións que están afectadas, cada unha ten a súa competencia. A intención das tres administracións é que un servicio deste tenor non pode dar cheiros e, por lo tanto, a intención de todas as administracións é solucionar. Como? Primeiro, o Concello, digamos, a responsabilidade que ten é dos vertidos que van á rede. Hoxe aprobamos unha ordenanza. Outra das cuestións no que o Concello está a facer, porque está facendo a proba da conductividade da agua, basicamente estamos mirando onde pode entrar agua salada, é dicir, que influya as mareas. Hai unha zona de Palmeira na que pode ser a máis problemática. Vamos a actuar en reducir o que é a salinidade. Outra das cousas que vai a seguir facendo o Concello é separar pluviales e fecales onde o hai. Ese é un traballo que, ainda que en moitos sitios está separado, despois van ao mesmo tubo, co cual é o mesmo que se non estuvera separado, non? Obras como, por exemplo, pois as que pensamos a cometer na Avenida de Ferrol. Outro dos puntos é que, unha vez que temos aprobada a ordenanza, é que, ademais, así está comprometido, Portos de Galicia faga a conexión directamente co vertido industrial e non co domiciliario. E a partir de aí, estamos, digamos, no que é os olores da nova depuradora. É dicir, que no que é no punto de salida, na propia depuradora en Couso, xa se tomaron algunhas medidas nos puntos onde podía mellorarse o proxecto. Entonces, basicamente, no punto final está prácticamente arranxado. Si hai que mellorar o que son os sifóns, non, como se chaman, os sifóns, ese é o que bota o aire, non son os sifóns, son ventosas. As ventosas vanse a facer obras de mellora sacándoas polo vial. O primeiro que estamos facendo desde hoxe xa é buscando desde o que é o Pedra Pateira e de aí en adiante, é dicir, Touro e Areeiros, basicamente, ver a concentración de sulfídrico onde se produce, porque en Pedra Pateira prácticamente non hai ninguna incidencia e actúa igual que na rede anterior, pero a partir do primer punto, que é o Alto do Touro, onde hai ese bombeo, aí xa se producen os olores e cada vez van a maiores. Entón, o que se vai a facer é aprender que entre Pedra Pateira e o Alto do Touro non hai grandes, digamos, nin vivendas, nin fábricas, nin nada, e, sin embargo, se produce o sulfúrico. Vanse a ver as razóns, vanse a ver onde se produce, como se produce, por si é necesario facer un tratamento a base, eu xa non copiaba as fórmulas, pero me parece que é nitrato de sodio, me parece que é. Igual que a agua se lle bota cloro, pois, digamos, é un componente que é nitrato, eu creo que é de sodio. Pero, bueno, como era de letras, me disculpan se non é de sodio ou é de outra cousa, pero que reduciría, digamos, o proceso químico dos olores. Porque o importante é reducir os olores en cabeza, non ir a máis desodorización, que tamén se vai a ir. É dicir, nos puntos como Areeiros, e como xa chegando onde hai plantas de desodorización, se vai a mellorar e se vai a aumentar. Pero é importante que non produzca olores en cabeza, porque a desodorización é, digamos, unha mellora dun olor que xa se produce. Que buscar as solucións en principio, por eso xa lle digo que está durante 5 días, foi o que nos dixeron, esos controles do que chega, porque cando é curioso que se un vai á depuradora ve como sale todo, pois, agua completamente transparente, sin embargo, un día chega co color normal, é dicir, o acastañado, e outro día entra negra. Entón, a verdade é que as causas son as que teñen que analizar ahora os técnicos, porque non parece que se este producindo ningún vertido novo con respecto aos que estaban previstos a hora de facer ese proxecto. Entón, dito eso, o compromiso é que entre todas as administracións o problema tense que solucionar sí ou sí. Como estuven cos veciños, iremos dándolle conta de todos os pasos que se den a
a unha representación dos mesmos. Señor Vilas pregunta sobre o pirateo das redes de aguas e sabemos que... Vamos a ver, a mí me chama a voz de Galicia, digo eu, porque quizá o punto de Ribeira, si tiñamos constancia de igual que piratas que fan os bardos permanentes e piratas da agua. Nós non tiñamos constancia. O que si lle dixen que a nós o que se producía moitas veces era pois os casos de un consumo excesivo de agua, fruto dunha rotura. Entonces o que facía o Concello era aplicarlle, digamos, a posibilidade de que pagaran fraccionadamente e, sobre todo, que pagaran cando se ve que hai unha rotura dentro. Unha persona que ven normalmente consumindo 30 toneladas e de repente consume 300, pois lle rompeu dentro, ten que pagar esa agua, pero en vez de pagarlo como calquer outro usuario doméstico, o que a paga é no mismo precio que o Concello lle paga a concesionaria, é dicir, máis barata. Pero que teñamos constancia de piratas de agua, pois non temos, por lo tanto non temos veciños exentos que teñamos conocimiento. Señor Vilas. Sacaron fora de contexto as súas palabras. Non fora de contexto, é que eu creo que estaban falando dunha cousa, pero como que se estaba falando por outros concellos e que eles si tiñan constancia de que había xente conectada á red, eu dixe, non, nos a única constancia que temos é deste tipo de cousas que a veces surgen, que veñen veciños que con un consumo desmesurado, pero de veciños que estén conectados sin deber estar conectados non temos conocimiento. Se tuviéramos, actuaríamos directamente. Pero si hai algúns edificios que están conectados e non están pagando. Sí, pero pagan a agua de obra. Están pagando, que non pagan individualizadamente os veciños. Pero pagan, porque algún teñen problemas para licencia de actividade. Estou me acordando de Aguiño que tiene allí unos centímetros que si costas, entonces costas non le dan non sei que. E claro, ao final non o que teremos que facer é que lle den a alta, que lle cobren, pero non darlle a primeira utilización se non podemos con todos os informes favorables. Pero todos veñen pagando. O que pasa que pagan, digamos, en conxunto, despois a comunidade o prorrateará, pois xa non é unha cousa nosa, pero pagan igual. Non de forma individualizada, senón todo o edificio. Bueno, xa lle chegou a usted tamén ali unhas escaleiras das Pedras de Paciño entre as playas das Carolinas. Vamos a ver, ali hai tres baixadas á playa, entre elas hai unha separación de 100 metros, hai unha que chega xusto, digamos, a primeira, que nós xa mandamos, por certo, que unha queixa a señora García Foxe de que se resbalaba porque había verdín, mandamos limpala, porque esos son os procedimientos en que se lle bota un produto para que o verdín non se resbale. A terceira, que é a rampa, que ademais é de acceso de discapacitados, non ten ningún problema, a que vostede di, pois que o mar levou ao último dos escalóns. É igual, é dicir, non lle remitiremos a costa que yo faga, pero con escalón ou sin escalón, para andar por aquelas pedras é máis difícil que baixar desde o escalón que non hai, Pero bueno, mandaremos a costas que o reparen. Claro, máis levou seguro, porque non ten, vamos, ou lle facemos unha obra por último escalón, e facemos ali unha... Pero ao final non sei a onde a xente que baixa por ali quer ir, porque ten pedras por todos lados, o de menos é o escalón aquel. Pero bueno, remitiremos a costas que se pode poñer o escalón que o ponga. Señor García, que pregunta se ten a xunta local de seguridade presidida polo alcalde conocimientos de uns feitos que se están a producir en Aguiño, padecendo total inseguridade, locais comerciais, actos vandálicos, que falan de que, fala vostede de que, bueno, de que pode ser unha banda organizada. Simplemente, con respecto á Xunta Local de Seguridade, sabe que non ten competencias,
si como alcaldía, tanto a Policía Local como a Policía Nacional, como o alcalde, supone que todos vosedes ten conocimientos de algún feito que ali se produxo, que medidas tomou a Xunta Local. A Xunta Local non toma medidas, si que estuve en contacto ca comisaría, é dicir que en este caso eu recibín xa contestación da miña preocupación, é dicir que desde mediados do mes de junio se intensificou a vigilancia e o control na parroquia de Aguiño, sobre todo en horario nocturno. Entre os feitos denunciados hasta a data, porque pode haber moitos, pero os que se denuncian son ben poucos, pois decir que se ha esclarecido un robo con forza nunha vivenda, o presunto autor está en paradero desconocido e emiteuse a orden correspondiente de busca e captura, e tamén o mesmo foi esclarecido un robo con forza cometido en un vehículo. Por último, sobre, digamos, estes feitos, pois me din que si ben se continúa investigando, dados os diferentes tipos delictivos, os modus operandi utilizados e os tipos de efectos sustraídos non parecen que sean cometidos polo mesmo grupo de personas e moito menos que poda ser unha banda organizada. Por lo tanto, desgraciadamente a Aguiño, como a outras parroquias, incluída a Ribeira, cando determinados veciños están de vacacións de súa ocupación habitual, que suelen ser as penitenciarías do Estado, pois incrementan estes feitos delictivos. Ese é o resumen do... Ocurre que non é só en Aguiños, pois tamén ocurre no casco urbano de Ribeira. Home, claro, preguntei aos de Olveira, preguntei a todos, pero efectivamente, decir, a diferencia do que poda decir la 4, nós temos unha baixa, digamos, criminalidade e, sobre todo, temos unha alta, digamos, efectividade das forzas e corpos de seguridade. O que ocorre é que hai xente que, bueno, cando ten as vacacións aquí, pois o seu problema lle deriva a ter que roubar, e os collen, de novo, hasta que su señoría pide que los ingresen, pues los tenemos a todos. Bueno, o sea, señor alcalde, que podemos estar tranquilos, ¿no? Eu creo que sí. O señor Pérez Barral, que pide que se limpen os sumidoiros da Amarella, así como a revisión daqueles redes de sumidoiro que estén en perfectas condicións. Home, dicirlle que se mandará estos, que se están facendo, que esta mesma semana tamén fixemos obra, sobre todo de pluviales, no que foi o río Esteirón en Aguiño, no que foi tamén en Corrubedo, no que foi a saída do río Listres, e o resto, pois, a concesionaria terá que ir limpando. Se alguén conoce, pois, de puntos de especial preocupación, pois que os fagan chegar a miña secretaria, iremoslo solucionando. É dicir, que tamén ten dada orden abrigada para que unha maior parte do río Listres volvase a limpar. E non teño, pois, ninguna... Teño escritos, que son outros dous, pero non teño ningún rogo nin pregunta. Tengo un DPR, señor alcalde, pois. E ademais, se quere leo eu, porque é igual. Nada, a ver, non me pide permiso a costas para mañá transporte. Correcto, pero sí que yo vi. O problema que eu vexo, que si quer mañá non miramos, é que xa non só é un problema de costas, é un problema de propiedade privada e non pública. É que pensar que hai unhas persoas que teñen unha pequena empresa ali e que están funcionando e teñen semejante acceso, é que, de feito, nós estábamos dispostos a arreglar a parte que fora posible desde o outro lado, pero a parte, digamos, desde o mar, esa eu creo que non nos podemos meter porque está en propiedade privada. Entonces, teñen un acceso, pues non sei se non será algún asunto que vino por aquí por el pleno. Non vai a ser que reclame algo tamén. Pero por aí debe ir, a señora Brión Díaz, sí, tamén ten unha que melloremos os cartéis que indican o CEI de Artes, o Centro Recreativo, tal, que se realicen os servicios de mantenimiento de dita vía a Artes. Entonces, bueno, tamén dentro das obras de mantenimiento intentaremos mellorarlos ali. E non habendo entonces máis asuntos que tratar,
Levántase a sesión. Moitas gracias a todos.